Os orzamentos do ano 2025 recollerán unha nova actualización á alza do cadro macroeconómico. O crecemento do noso PIB pasará do 1,8 que está previsto para o no, ano 2024 a un no ano 2025. Contamos con acabar o vindeiro ano, ano 2025, co desemprego no 9,1 despois de que lográsimos, por primeira vez, deixarlos a por debaixo de dos díxitos a isa bastantes meses. E todo isto, ademais, sin recurrir en devedarnos, o ano que ven, os orzamentos da Xunta de Galicia terán déficit cero. Entre outras razóns, porque todo déficit queda guardado, queda reservado, apartado para a administración máis endevedada da historia de España que o goberno central do señor Sánchez. Todo un 3% frente ao 0% das comunidades autónomas prestadoras dos servicios básicos. Por iso é tan importante sentarse canto antes e pedir a financiación que ahora non temos para estes servicios.